O Concello de Cambados ten en marcha dos grandes proxectos, a construción da nova Praza de Abastos e o novo cuartel da Garda Civil, pero para leválos a cabo necesita da colaboración de outras administracións como o Goberno Autonómico e o Central. A deputada Ángeles Marra visitou esta mañá a vila para reunirse co Concello e garantir a continuidade destas axudas por parte do Estado. Unha delas é o cuartel da obra da Guardia Civil, que avanza a un ritmo importante, como xa sabedes está en licitación, son 6 millóns de euros, un compromiso do Goberno cun plan de infraestructuras, de remodelación de infraestructuras que comezou, de feito, co Goberno de Pedro Sánchez. Son 6 millóns e xa en presupostos para este ano 2021 2 millóns de euros. No caso da Praza de Abastos, a inversión do Goberno Central será de máis de 2 millóns de euros. Neste presuposto hai 100.000 euros para o proxecto, pero hai un compromiso firme de que no 2021 haberá nestes presupostos, tal como está previsto, 1 millón de euros e para o próximo 2023 podan rematar as obras. Na reunión, a deputada tamén atendeu outras demandas do Concello de Cambados, como a creación dunha senda litoral dende Corbillón ata o centro da vila. E, polo tanto, un espacio tamén de disfrute da cidadanía, en este caso que se corresponde co todo o litoral de Cambados, e despois outra importante demanda que tamén de traslada é un compromiso tamén por parte do Goberno, en este caso de Costas, e a desafectación do complexo deportivo de Cambados. Tras o encontro, a alcaldesa quixo mandar un mensaxe ao sector do mar para tranquilizalos polo medo ás consecuencias da nova lei do cambio climático. Que decirlle ao sector que non teñan medo, por así decirlo, non de que esas inversións que poidan facer nas súas infraestructuras, nas súas instalacións, nos seus modos de vida, que non se van a ver tirados por terra, que as concesións non vai afectar en nada a lei de cambio climático, a súa renovación. En canto aos proxectos principais, o da nova Praza de Abastos está pendente da aprobación de todos os trámites. Unha vez aprobados e renovados os convenios de colaboración coas administracións, o Goberno comezará coa execución do proxecto.